Cambados aínda continúa coa resaca da conmemoración da capitalidade europea do viño, do recoñecemento da Festa do Albariño como festa de interese turístico internacional e agora debe afrontar un novo distintivo, o de mellor municipio enoturístico de España 2018. Eles argumentan en esa valoración, ese jurado, gracias un pouco á Festa do Albariño, que recientemente acaba de ser declarada de Festa de Interés Turístico Internacional, e tamén gracias ao patrimonio histórico-artístico que temos en Cambados, que está moi ben conservado. Entonces, tamén despois facían referencia a todas as experiencias enoturísticas que estamos levando a cabo durante estes últimos anos. A conservación e protección do patrimonio histórico, os viñedos, as súas adegas e a súa labor por potenciar a cultura do viño son só algúns dos aspectos que o xurado valorou para conceder este novo distintivo que na vila reciben con ledicia. E hoxe tamén aproveito a ocasión públicamente para dar as gracias a todo o sector vitivinícola, a todo o sector turístico, ás mulleres e hombres do mar, porque hai moitas experiencias enoturísticas relacionadas co mar, e, en definitiva, a toda a sociedade cambadesa, porque este é un premio, é un esforzo de todos e de todas durante estes últimos anos, e donde a CEBIN ahora recoñece esa labor e ese traballo que se está facendo no Departamento de Enoturismo, que, por certo, e aí tamén quero felicitar a todo o goberno municipal de haber creado o primeiro departamento de enoturismo, a primeira concellería de enoturismo de España. E de momento é a primeira e é a única tamén. O xurado estivo composto por representantes de entidades como a CEBIN, Turespaña, Ministerio de Medio Ambiente, Confederación de Consellos Reguladores, Observatorio Español de Mercados do Viño ou a Asociación Española de Enoturismo e Turismo Gastronómico, así como xornalistas, críticos especializados e técnicos.